Moi boa xente, que tal? Benvidos a un novo vídeo de Non Vale Furar, a un novo vídeo de Viaxando con Vieito. Hoxe estamos nun partido emocionantísimo da Liga da Costa. Estamos no Plata Reinoso para vivir un Baio Camariñas. Partido apaixoante. O Baio, terceiro clasificado con 53 puntos, empatado co Soneiro, que vai segundo, para recibir o vixente campeón, que se fixeron campeóns de Liga a semana pasada, o Camariñas, 64 puntos. Partido emocionantísimo, terceiro contra o primeiro, o Baio que busca meterse no playoff de ascenso, quedar segundo, e o Camariñas que veremos como responde despois do seu primeiro partido como campeón. Imos a velo. Por certo, antes de empezar a ver o vídeo, acordadevos de suscribirvos, de darlle like e de darnos moito cariño nas redes sociais. Grazas! Aí vemos a homenaxe do Club Deportivo Baio aos campións de Liga, o Camariñas. Xesto bonito. Arranca o partido no Plata Reinoso. Oi, carai, o partido así que se pero tamén se toulle mal. Vamos a ver. Non sei eu, ben ninguén sabe o motivo ten. Non o motivo. Ai, está, vamos. Vamos a Controla a posesión o Camariñas de momento. Os campións. Vamos, Javi. Xule por banda. Moriño, que buena profundidade para Xule, espectacular. A ver que inventa. Falta. Que bom balón. A pólvora mollada hoxe, Jimmy. Ollo que hai Tangana. Ollo que hai Tangana por Tangana con Mari Suárez. Os ánimos caldeados. Expulsado. Onse cousa bastante en contra para os campións. Retírase cara ao vestuario, Jorge. Enfadado. E Mario Suárez que tamén se vai. Dúas expulsións na mesma xogada. Hai marcha o 10 do Camariñas. Día malo.
Jimmy vai ser o porteiro. O porteiro do Camariñas, vai se poñer Jimmy, o pichiche da Liga con 27 goles. Vai facer de guardarredes, que bonita é a Liga da Costa. Que bonita é. Sí, señor. Fútbol. Ollo, ollo con novo Camariñas. Ollo con novo Camariñas. Ollo con novo Camariñas. Saltarada, parece que non sinala penalti colexiado. Non sinala penalti colexiado, xente do Camariñas moi enfadada. A xente enfadada. Estamos aquí con xente do Xallas, que vai a ver este emocionante partido entre o Valle e o Camariñas. Estamos con os capitáns, con Steven, estamos a un punto do Valle, non? Importante para vos o partido este. Importante, estamos 2 puntos por riba, despois empata, estamos por riba, dos expulsados para o Camariñas, está moi de cara para o Valle. Que te pareceu a xogada esa? Ao principio, sí que está de cara para o Valle, pero bueno, aí quitamos os golos dentro do campo, e hai que desembrar 0-0, e na súa expulsión, bueno, expulsión merecida, pero o mellor tamén a expulsión do Valle. Quedan 3 xornadas, se te tes que mollar, quen crees que se meterá en play-off dos teus? Vos, o Vallo ou o Soneiro? 2 ou 3. Se me teño que mollar, espero que non se Soneiro. Aí queda. Estamos aquí con os aficionados do Vallo, en pleno descanso, 0-0. Como está vendo o partido? Despois desa xogada con 2 expulsións, para o Camariñas, que te pareceu a primeira parte? A primeira parte bastante igualada, baixas máis claras a favor do Camariñas, pero bueno, non xogándose Liga, non xogándose, non entendo esa tensión para facer esa xogada, non entendo a que ven, non te xogas nada, deixar os compañeros en desventaja. E agora, para a segunda parte, con 2 máis, habrá que ir polo partido a ganar, ou? Esperemos que fagamos un cambio, diremos un paso adiante e vayamos a luitar pola promoción. Pois a ver que pasa. Bueno, partido complicadísimo para o árbitro, xa falaremos con ele ao final do partido, pero que tensión hai, que tensión. De feito, non podemos conseguir declaracións de ninguén do Camariñas porque están os ánimos moi caldeados. Estamos no descanso con 0-0, vamos á segunda parte. O Camariñas xogará con 9, Jimmy de porteiro, o Vallo terá que ir pola victoria cos 11 xogadores e a ver que pasa. Confundíronse aí os encargados de poñer as lonas, Calzados, Paco, parece que do revés. ¡Vamos, chicos! Comeza o segundo tempo. Pega. Pode chegar o primeiro. Fora. O balón. Ollo. Un gol que pode cambiarlo todo. Ha llegado todos los amarillos. Ahí va Mayo buscando segundo. ¡Gol! Gol. O segundo do Vallo. Parece que sentencia o partido equipo da casa. Pode chegar o terceiro. Sergio. Pode chegar o terceiro. O terceiro do Vallo, 3-0, agora sí.
Acábase. Al chegar o terceiro. Hola Jimmy, dianteiro do Camariñas, pero hoxe porteiro, pola expulsión. Ti xa sabías parar, non? A ver, yo antes, había época yo era portero, pero dejé el portero porque rompí por el mano. Al final elegí de jugar al fútbol, ¿sabes? Pero como expulsaron el portero, no hubo más, tuve que ir a portero. Bueno, e ao final perdistes, pero tampouco pasa nada porque ganastes a Liga xa, estades de festa en Camariñas, contento, Normal, non? porque hubo muchas fiestas, la gente salían ayer, todos estaban borrachos, tal, pero bueno, es fútbol. Si pierdes hoy es normal, porque ya tenemos todo feito. Ahora hay que pensar el año que viene, es lo más importante. E na Copa tamén, hai que ganar a Copa, non? Bueno, a ver, la copa, pero la liga es la liga. Cada cosa tiene su destino, pero lucharemos para estar bien en la copa también. Estamos con Sergio Antelo, o 10 do Baio, encargado de abrir a lata hoxe. Que tal, como vistes o partido? Imagino que moi contento, non? Sí, a verdad, moi contento, facíanos falta os puntos para meternos aí na promoción. E bueno, foi un partido difícil, pero a verdade o das expulsións axudounos moito. E bueno, o importante son os 3 puntos. Como viches a xogada esa? Porque desde a grada tampouco se veu moito. Desde cerca, como vistes? Dous expulsados aí en tan pouco tempo. E agora estaba de espaldas, pero sí que se notou aí un forte golpe, a verdad. E bueno, como o partido xa estaba quente, pois supuxen que sí que lle daría, a verdad. E depois o do porteiro, pois foi, supoño que a inercia do momento, e bueno, a nosa axudounos moito, a verdad. Moi ben, e agora xa quedan 2 partidos. Imagino que con esta vitoria tedes que ir por todos a metervos a fase, non? Sí, levamos moitos partidos xa indo a ganar, e bueno, de momento imos ganando todos, entonces contentísimos. Estamos con Luís Insua, o encargado de repartir xustiza hoxe neste apaixoante Baio Camariñas. Que tal, Luís? Como viches o encontro? Complicado, non? Bueno, foi un partido un pouco intenso, non? Na primeira parte, na segunda calmouse, foi todo sobre rodas, pero bueno, hubo que tomar un pouco de medidas na primeira parte, xa que hubo un par de accións un pouco complexas, e bueno, é a nosa función ao final. Sí, porque xa vimos nesa primeira metade esa trifulca enorme que acabou con 2 expulsados por parte do Camariñas. Como viches ti a xogada dende dentro? Pois, bueno, a primeira delas, que foron no minuto 39 as dúas, escoitei un pouco de berro por detrás, xusto miro hacia atrás e vexo que no retroceso da patada do xogador visitante sobre o local, entonces, bueno, é unha conduta violenta, entonces hai que expulsalo. E a segunda delas foi xusto tamén no medio da trifulca, chega o porteiro visitante, pega un empurrón pois forte a un adversario e tamén eu considerei na roza. E que a Liga da Costa, como sabemos, é moi intensa sempre. Ti pensas que é máis complicada de arbitrar para os árbitros que outras ligas? A ver, levo moitos anos nesto, non? Empecé no ano 2011, estuve na Coruña e tal. É unha liga un pouco máis, digamos, non sei como dicilo, pero intensa. O sea, viven un pouco máis con esa rivalidade entre os povos, conoces entre todos os xogadores, todos os árbitros tamén. Entón, bueno, viven moi a fondo. É complicada, bueno, é que eso depende do partido, de certas xogadas que pasen no encontro, e bueno, un pouco. E como me decías antes tamén, que ti eres de Fisterra, formas parte desta Liga da Costa tamén, pola túa procedencia. Os árbitros da Liga da Costa estades feitos de outra pasta, dirías? Nah, venen compañeros de Coruña, Santiago, fanno espectacularmente, así que aquí somos todos compañeiros, todos intentamos facer o mellor posible, e bueno, o que dixen antes, en función do partido a veces salese mellor, peor, pero bueno, sempre caen vense o campo con ilusión, con ganas, e salese máis motivado aínda. Pois ata aquí chegou, xente, hasta aquí chegou este apaixoante Baio Camariñas, con victoria final para o Baio. Tamén gañaron o Soneira e o Xallas. Soneira, recordemos, 53 puntos, estaba empatado. Xallas, un punto por debaixo do Baio, o sea que todo sigue igual. E pola nosa parte, nada máis. Ata aquí chegou este segundo episodio de Viaxando con Milleito, e como sempre, acordádevos de darlle like ao vídeo, suscribirvos á canle e seguirnos en todas as plataformas de Non Vale Furar, onde seguiremos falando do fútbol que máis nos gusta. Chao!